que no balance tamén do que foi este 2017. Ben, en primeiro lugar, canto aos orzamentos municipais, desde o BNG o que vimos, non, despois de facer unha análise global, non, e polo miúdo das contas, o que vimos é que para nós son os orzamentos das renuncias da Marea Atlántica ao seu propio programa electoral. E vou apuntar 4 ou 5 cuestións que para nós son indicativas desta afirmación, non? En primeiro lugar, en materia de servizos sociais ou de xustiza social, vemos como se diminúe a cantidade destinada á renda social municipal. Para nós isto é unha clara renuncia, porque no canto de facer unha crítica ou autocrítica de como está a funcionar a renda social, de a canta xente está a chegar, o que se fai é orzamentar a baixa. Nos cremos que tiña que haber esa análise do funcionamento da renda social, esa proposta de modificación da ordenanza e ese mantemento, cando menos, do orzamento para a renda social, máis co obxectivo de chegar a máis xente, non? En segundo lugar, en canto a xustiza social, vemos como se renuncia ao plan de inclusión social da cidade, non? En principio, nos orzamentos estaba reflectida unha partida de 30.000 euros para facer un convenio con a Universidade da Coruña para a redacción deste plan de inclusión social, e vemos como outro día na Comisión de Facenda, para incluir compromisos que o goberno local teña co Partido Socialista, desaparece completamente esta partida. Por que dicimos que é unha renuncia? Porque a Marea Atlántica tiña no seu programa electoral especificamente ese plan de inclusión social. E o Bloque Nacionalista Galego tamén o tiña no seu programa electoral. E por que o tiñamos? Pois porque nós entendemos que na Coruña ten que haber unha ferramenta, que é ese plan de inclusión social, que nos sirva, primeiro, para ter unha diagnose da situación social da cidade. Segundo, para ter unha ferramenta que coordine, que reflicta todos os servizos sociais que hai na cidade e como se poden coordinar, e tamén unha ferramenta que nos diga, pois mira, hai todas estas axudas para ver, bueno, en conxunto como funcionan todas esas axudas e se é preciso facer unha reordenación ou unha modificación desas axudas e desas ferramentas que hai no propio Concello para a inclusión social, non? Incluso en materia de emprego, non? Ten que ser efectivamente un plan de inclusión social global. Como vemos, ou como vos digo, desaparece ese plan de inclusión social, que, por certo, é unha cuestión que tamén demandan as traballadoras sociais, non? Logo, en materia de barrios, vemos como o orzamento non ten ou non achega ningunha novidade no que son as actuacións en barrios, non? Revitalización de barrios. Nos entendemos que hai que actuar en todos os barrios da cidade, non só no que son amaños de beirarrúas ou amaños de pasos de peóns, que son, ao final, froito do que é o mantemento habitual ou que sería normal da cidade, senón que faltan actuacións en barrios que permitan a revitalización dos barrios, que aflore o comercio, permitir tamén que se revitalicen, como digo, as diferentes zonas da cidade, non? Non vemos ese investimento en barrios que realmente modifique o estado da cidade e modifique o estado dos barrios, non? En materia de mobilidade, o único que vemos é investimento, é certo, en bicicleta, pero tamén é certo que a bicicleta non é un medio de transporte universal nin plenamente accesible a todo o mundo, non? E falta, polo tanto, investimento e políticas neste orzamento en materia de mobilidade para transporte público colectivo, non? O único que vemos nese sentido é esa partida para pagar de Axencia de Ecoloxía Urbana de Barcelona un convenio que xa viña do ano pasado, pero non vemos ningunha actuación máis, non? Vemos a partida que se repite de alrededor de 8 millóns de euros para pagar o bonobús, pero absolutamente nada máis, non? En materia de municipalizacións, outra cuestión que tamén nos chama a atención. É dicir, aquí non hai ningunha previsión de que se vai a facer ningunha remunicipalización, máis ben o contrario, nos entendemos que a Marea Atlántica renuncia
a reforzar os servizos municipais, os servizos públicos municipais, porque non hai un aumento na partida de persoal máis aló dese 2% previsible, non, de aumento dos salarios das traballadoras e dos traballadores públicos, mas non hai un reforzo dos servizos públicos. O que si hai, é unha cuestión que nos chama moitísimo a atención nestes orzamentos, é un aumento de 1,8 millóns de euros en externalizacións. Prácticamente 2 millóns de euros en externalizacións, non? Cando temos que recordar que foi un dos principais escollos, unha das principais obstáculos que tivo a Marea Atlántica co Partido Socialista no orzamento de 2016, non? Que o propio Partido Socialista criticaba esas externalizacións e a través dunha emenda fixera un recorte pois importante, non? Nesas partidas. Neste orzamento parece ser que non é un problema, a pesar o Malia que sobe, como digo, 1,8 millóns de euros. E en último lugar, en materia de cultural, vemos como no orzamento do INCE sube o orzamento do INCE cuantiosamente e ademais chama moito a atención como no propio orzamento do INCE hai máis cartos destinados a festas, a eventos festivos e moitos menos a programación cultural, non? A verdade é que para nós, como digo, estes orzamentos son os orzamentos das renuncias da Marea Atlántica ao seu propio programa electoral. Mais, como dixemos en xuño de 2015, o BNG votou a favor de Xulio Ferreiro como alcalde coa intención de facer que o cambio na cidade fose algo real e tamén coa intención de que a propia Marea Atlántica cumprise co seu programa electoral. Con este espírito, co espírito ademais de que este orzamento é moi mellorável, imos facer as nosas alegacións, non? Con isto quero dicir que no pleno de mañá imos absternos na aprobación inicial, imos facer alegacións e logo, en función de se estas alegacións son admitidas ou son rexeitadas, pois decidiremos o noso voto na aprobación definitiva. Avia, decías que subía moito a festas, canto sube festas? Espera, digo exactamente. Non é tanto o que suba a respecto do orzamento do ano pasado, porque sabes que ao final entre modificativos todo iso é complicado, non? Ao final ver a cifra global, mas hai que estaba buscando a cifra, non? En festas invístense 2,4 millóns de euros, a previsión de investimento, e en cultura 1,8. Hai unha diferencia importantísima. E outra cousiña, canto se reduce a renta social? Creo que en medio millón de euros, non recordo mal. Sí, alrededor de medio millón de euros. Bueno, ademais, por poñer un apunte, non? Tamén nesa modificación que se levou á Comisión de Facenda, outras cuestións que nos chamou a atención foi que se renunciaba a 80.000 euros en subvencións en concorrencia competitiva en deportes para dar cumprimento, non? a ese acordo co Partido Socialista. E o certo é que a Marea Atlántica, con razón, e nos tamén defendemos iso, teóricamente defendía a concorrencia competitiva como método para acceder ás subvencións, non? E defendeo nos plenos e defendeo noutras administracións como poden ser a Deputación, non? E resulta que, pois, paradóxicamente, nesa modificación que se fai na Comisión de Facenda, aposta por reducir, efectivamente, a concorrencia competitiva para primar as subvencións nominativas, non? Para nós hai moitas cuestións que nos din que o propio goberno está renunciando ao seu programa electoral, non? Ademais, bueno, xa sabedes, é coñecida a exclusión do Bloque Nacionalista Galego das negociacións do orzamento, non? Nos pedimos ao comezos de decembro
que se nos achegase o orzamento para poder facer achegas. O que non podemos facer son achegas sobre o aire, todas as achegas que fomos facendo nestes anos foi sempre máis ou menos baixo un borrador, non? Analizando pois, o que era o documento das contas e facendo achegas. Este ano pediúsenos que a fixéramos sen o documento dos orzamentos. Nos entendemos que se pedimos o documento dos orzamentos a comezos de decembro, o mínimo é contestar o correo electrónico, nin se nos contestou a ese correo electrónico dicíndonos pois non se vai a chegar, se vai a chegar, non imos entrar en negociacións, o que sexa, non? Pero contestar. Non se nos contestou e pois ao final pois atopámonos xa directamente en Xunta de Goberno Local cos orzamentos, con todo negociado co Partido Socialista e sen marxe para facer achegas previa á aprobación inicial. Estades especialmente molestos por esta actitude? Non, casi eu diría que me molesta máis as renuncias que vexo no orzamento que esa actitude. Evidentemente non nos gusta porque nos creo que demostramos desde comezos de mandato que estamos por facer achegas, que estamos por achegar no que é pois todo o labor de goberno e tamén os procesos non de orzamentos, de ordenanzas, etc. Esa é a nosa intención, ser propositivos. Pasa que, evidentemente, cando ti és propositivo e logo pois non se corresponde, pois algo molesta, evidentemente, non o vou negar, non? Pero creo que máis graves son as renuncias que se contemplan no orzamento a respecto do propio programa electoral da Marea Atlántica, do que prometeu, en fin, non sei que justificación ten o goberno para este tipo de renuncias, non? Sabedes se vai abrir unha negociación despois da aprobación inicial para a introducción desas emendas que presentedes? A ver, xa veremos. Desde logo o goberno non... A nós non se dirixiu nin para dicir que vai abrir ese proceso, nin que o vai pechar, non? Nos, como digo, estamos aquí para facer política, para facer achegas, sempre o dixemos, sempre fixemos e utilizamos, digamos, neste momento pois as ferramentas que temos, que só son as alegacións, claro. Decías que ibas facer balance tamén, non? Sí, un pequeno balance porque por ser concreta, non? Este ano 2017 estivo para nós marcado por varios feitos, non? En primeiro lugar, evidentemente todos nos acordamos dese proceso non de cuestión de confianza, non? Que foi evidentemente unha das cuestións que marcou a política municipal na nosa cidade. Para nós, esa cuestión de confianza pois non serviu para aprender. Nos creemos que desa cuestión de confianza a lección que tiñamos que ter sacado todas e todos é que as tres forzas, e así o dixen tamén nese pleno, que as tres forzas que posibilitamos o cambio na nosa cidade tiñamos que poñernos de acordo para sacar adiante pois as cuestións principais da nosa que atinxen a cidade, para solventar os problemas principais que ten a nosa cidade. Eu creo que nese sentido non aprendemos, non aprendemos, ou nos entendemos que o goberno non aprendeu, porque proba diso é que excluiu o propio BNG das negociacións do orzamento, non? E tamén das ordenanzas fiscais, que teño que recordalo, non? En segundo lugar, outra cuestión que marcou, digamos, a política municipal ou o debate municipal neste mandato foi a cuestión do porto, non? E todo ese debate alrededor do porto. Como sabedes, pois nós entendemos que todos os terreos que se van desafectar, non, da actividade portuaria deberían de pasar a xestión pública, non? Que aí o Concello tiña que ter, ou ten que ter, un papel fundamental, non? Nese sentido, nós demandamos varias cuestións, vale? Primeiro, que eses terreos teñan usos mixtos, témolo falado en moitas ocasións, non? Usos productivos, porque o porto non pode deixar de ser
un lugar productivo. En segundo lugar, espazo público, non? Para uso e disfrute do conxunto da cidadanía, non? E tamén os equipamentos que sexan necesarios para a cidade. Que entendemos tamén a respecto do Porto, do que aconteceu co Porto? Bueno, pois que aquí o que hai é unha discriminación clarísima cara a Galiza. É dicir, nos aínda non temos unha contestación a por que en Galiza non é posible facer o que aconteceu en Bilbao, que houve un consorcio de xestión deses terreos portuarios que serviron precisamente para facer uso productivo deses terreos de maneira innovadora, en primeiro lugar. En segundo lugar, por que non pode pasar o que pasou en Valencia, que se cedeu ao Concello eses terreos, ou por que non pode pasar o que pasou en Barcelona, que se cedeu tamén ao Concello eses terreos, non? Sen necesidade pois, de facer pois, todo o que está previsto polos convenios de 2004, que sabedes que nos xa cualificamos en moitas ocasións de obsoletos, non? Que non teñen sentido, que a cidade non ten por que vender os seus terreos para financiar o porto exterior, sino que ten que ser o propio Estado, como ten acontecido noutras zonas do Estado español, que financie ese porto exterior, non? Esas son as dúas cuestións que nos entendemos que marcaron a política municipal. Pero, como avaliamos nos o que foi o labor de goberno neste mandato? Pois realmente non vemos que houvese ningún avance, non? No labor de goberno, non? Podemos ir pois, á xustiza social en primeiro lugar, non? Non vemos tampouco que se apostase por nada innovador neste 2017, nada de descentralización, sempre me equivoco na palabra, descentralización dos servizos sociais municipais, que nos entendemos que é unha cuestión vital para traballar na xustiza social da cidade, non? E traballar na igualdade social na nosa cidade. Non se descentralizaron os servizos sociais, seguen en 3 puntos da cidade. Non se traballou nada en mellorar esa renda social municipal e non se traballou nada no que é o servizo de axuda a domicilio. Recordade que nós, unha das cuestións que tamén levamos ao orzamento, unha das achegas que fixemos o orzamento do ano pasado era que se habilitase un sistema de axudas para acabar co injusto co pagamento do servizo de axuda a domicilio. Non se traballou nesa cuestión durante este ano, polo tanto, seguimos aguantando o que é o copagamento no servizo de axuda a domicilio na nosa cidade, sen que o goberno municipal faga absolutamente nada, non? En materia de barrios, o que dicía tamén en canto ao orzamento, non vemos ningunha actuación salientável en 2017 que poidamos dicir que modifica a vida de algún barrio da nosa cidade ou que serve, non, para mellorar o espazo público da nosa cidade. Non hai actuacións nos barrios salientáveis neste 2017, non? Por último, en materia de mobilidade, temos que recordar que o alcalde cualificou cando presentou os orzamentos de 2017 como que o 2017 ia ser o ano da mobilidade. Non sei se o ano da mobilidade é un ano no que se construen 0 metros de carril bus, 0 metros de carril bici, no que non se reordenan as liñas de buses, no que non se fai absolutamente nada en mobilidade na nosa cidade. Nos entendemos que 2017 xa nos gustaría facer outra análise, de verdade que o digo, porque se fixéramos outra análise, se a realidade fose outra, melloraría moito a vida da nosa cidade, non en múltiples eidos. Pero o certo é que en materia de mobilidade non se ten avanzado absolutamente nada neste 2017. Por lo tanto, nos creemos que moitas ou nas principais cuestións e nos principais problemas que ten a cidade realmente é un ano absolutamente baldeiro, por poñerlle un adxetivo.